Hola, pues continuamos y a ver que continuamos ya parece que vamos pechando o en contra de Cultura y Ciudadanía. Entonces, bueno, antes de, digamos, en esta, esta clausura, a la vez también hacer, bueno, extendernos un agradecimiento generalizado, bueno, aparte de todo el equipo del Ministerio, a todo el equipo técnico y todas las personas ¿no? que han hecho posible también la celebración de este encuentro. Y antes de dar, ¿no?, paso a las diferentes personas que nos van a ir acompañando en este, en este debate final. Eh, pues un poco también esa idea de celebración yo creo que el encuentro también transitó en esa idea que os pedíamos o intuíamos no de, de pensar la celebración y cómo entender también el encuentro de, ciudad... de cultura y ciudadanía más allá de solo una sucesión de relatorías, de experiencias o de problemáticas, sino también ser capaces, una de celebrar y luego otra también, bueno, pues no sé, vivir el encuentro, ¿no? Y celebrar también el encontrarnos. En esa idea de celebración, de encontrarnos, bueno, pues no podemos obviar que hay unos retos y hay unas dificultades que nos atraviesan como sector o no sector, ¿no? Como querramos, ¿no? Pero bueno, sí es como por lo menos unas especificidades que podemos tener como, como agentes culturales que nos dedicamos de forma profesional o amadora, ¿no? amateur, a este tipo bueno, de ámbitos de la vida que es la cultura. De ahí uno de los agentes fundamentales que tiene también las prácticas culturales es las redes, el encuentro y de ahí que puedan ser, por ejemplo, las asociaciones, que son elementos fundamentales para la cohesión del sector y para continuar ¿no? que esa... Digamos, aquellos que estamos interesados en las prácticas culturales, que además de este tipo de encuentros, que podamos tener encuentros más prolongados, que nos ayuden a fortalecer y saber que no estamos solas, ¿no? o que no somos una especie de rara avis loca, ¿no? sino que compartimos muchas dudas, inquietudes y necesidades. De ahí que la Asociación de Gestores Cultura, la Asociación Galega de Historias Culturais, de la que yo también formo parte, eh, celebra este año 16 años y tuvieron un encuentro en el que estuvieron un encuentro que fue público para repensar también las estrategias de la propia asociación y pensándolas desde las propias personas que hacen ¿no? y ejercen esta práctica cultural de ahí que nos acompañe ahora Clara Cordeiro. Clara Cordero es miembro de la asociación de sectores asociación gallega de sectores culturales y además también es miembro de la cooperativa 7hcoop que entre los proyectos que llevan tiene de las fest de las fest de las fest de las fest, eh, de las fest. Sí. Es un programa eh, de murales eh, feminista? O... Arte urbana contextual. ¿no? Sí. Y además sí. programa, ¿no? uh -huh. que siempre ¿no? como os gusta situar más desde la idea de programa y no pensarlo solo como festival, ¿no? que si no parece que el evento domina la práctica y hay algo más. ¿no? Efectivamente, sí, desde a cultura comunitaria y a integración colocal. ¿no? No... invitar eh, invitar artistas que non coñezan o contexto, sen que haxa esa, non ese festival, ao final, se ese traballo no tempo, algo do que se falou moi todo durante todo o encontro, non? a falta de tempo e agarismo e espazo para, para deixar os coidados, que tamén é un pouco que intentábamos faceros desde a asociación co da, con esta pausa creativa que lle chamamos, que, que agradecemos ao Ministerio o Convite para poder levar a cabo, porque ás veces é difícil eh, atopar ese, eses espazos, ese tempo para traballar, e que era un pouco ambiciosa no plantexamento de idear colectivamente esas estrategias para repensar a xestión cultural deza seis anos despois de crear a asociación, e menos en dúas horas e eh, pouco tempo, pero que estivemos ali traballando eh, duramente eh, en xornada partida. Temos aí unha foto que o demostra, Ana, non sei se si... quere despoñela, estuvemos aí eh, traballando duramente e non sei se si queredes a que vos conte un pouco, Fran, ou dime... Si, sí, non, non, se pues, si queres, o mellor antes de... Non sei se si vos dou a ocasión, pero ti cal crees que poderían ser ou mellor os principais retos que pode ter, digamos, xa non só como sector, como profesionais da cultura, sino tamén unha asociación que de xestores culturais que ten tamén esa vocación de representación, de incidencia política. Hai unha cuestión moi importante da asociación que sempre, que sempre decimos no? que, eh, que aglutina a moitas profesionais, somos 150 profesionais da xestión cultural adicadas a moi distintas disciplinas da cultura e ademais representadas tanto polo sector público como polo sector privado. No? Esa debería de ser como unha das grandes vantaxes da asociación ou, ou beneficios e posibilidades, pero moitas veces é moi complicado, como xa se falou tamén durante estos tres días que exista de verdade ese diálogo entre a parte eh privada e a parte pública, no? Eh, entón, bueno, nesta nesta xornada eh fixemos como tamén un traballo previo, a xente tiñase que inscribir e facíamos como unha serie de de preguntas pues, nesta liña, no, e tamén de cara a pensar os futuros da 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 xestión cultural. E esa foi un pouco como o punto de partida, no, pero tamén intentamos que houbese pues, momentos lúdicos de de lanzarse á piscina, no, que ademais é simpático porque sirve como para analizar moi ben eh, que cousas nos eh, paralizan ou ¿no? en que cousas non pensamos como traballar en equipo na, en esta dinámica eh, bromística ¿no? de facer eh, un artiluxio, un obxeto para chegar a cumplir os obxectivos que nos habíamos lanzado que estaban no outro lado da parede todo mundo traballou en individual ¿no? prácticamente, inda que sí que é certo que se pensou moito eh, eh, se, se copiou, se innovou se prototipou e nos deixamos como moito espacio ou fracaso. Entón, bueno, cando cando comentaba desa posibilidade de, de trasladar como estos problemas eh eu creo que hai moitos que esas foron surdindo aquí nestos tres días e que se recolleron tamén, no, a precariedade, a falta de tempo, a falta de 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 espazos para para falar pausadamente, no, e para fomentar políticos ou poder fracasar, esa falta de de conexión, no, e eu o que foi un como facendo durante estas dúas horas e pico e ir anotando como moitas eh, palabras, eh, moitas frases que foron dicindo as compañeiras non, que estaban traballando, as que lle agradecemos eh, todo o seu traballo nesta terceira xornada que estábamos todas cansadas. Non? Eh, e, bueno, pois pues algunhas como máis desmotivadoras, non? como podo ler, está moi bien hablar del Estatuto del Artista porque algún día alguén lo verá, pero non seré yo. Non? se, como algúns dos problemas, no? e o que e o que fixen, eh, unha das técnicas, unha de, das dinámicas que aplicou o meu compañeiro Diego Parajo, que era quen dinamizaba máis a sesión, e un post no? buscamos como supersolucións eh, que intentaran eh, responder a, esos, a, esas problemáticas que fomos previamente identificando, que poderia leer e compartir, pero eu creo que xa non son horas, porque son como en fin, eh, eso que no formulario de Google hubo xente que solo contestou ups, pero sempre hai xente que contesta por todas as demais no? entonces bueno, teño aquí como folios e máis folios sobre todo identificando problemas e desafíos e retos e falta de financiación no? a precaridade, un pouco que máis o que máis sale tamén sempre eh, é certo que despis, a hora de organizálas somos un pouco bacalaos e ao final decimos, é todo trans, é no? un problema que está en todas partes e entón Non, non nos decidimos e ao final en programa das infraestructuras das institucións das faltas das políticas bueno o que fixen para intentar contarvos de verdad a ver agora intentar contarvos de verdad e que entendades as persoas que non estuvera de que non estuveche de salir entender que pasou unha dinámica na que sí que desde a asociación nos quedamos con moito material de traballo que pensamos esa un pouco era a idea seguir aproveitándonos nos meses posteriores a cas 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 socias, cas asociadas, por certo, eh cuña publicitaria, asociáde vos. Claro. E <laughs> eh, foi un pouco un cadáver exquisito, vale? Eh como fixemos a técnica da postmortem de eh, intentar matar todas as solucións que dimos para ver por que habían fracasado pois pues eu decidín un pouco en conclusións non había moito tempo para meditalas facer un cadáver exquisito e un recollendo así tal cual as cousas que dixeron as compañeiras que participaron ¿no? entón leo vos que algo que dixen indaose pola mañan que nunca fago cando me invitan a falar empezo por o título que salió o final e me pareceu bastante interesante ¿no? para meditar Destrozar foi lo más divertido. Un desafío cultural. Veña, pásame un folio en branco, pero como estás? Hoy están perverso todo. Hay que aproveitar as redes e espazos que xa existen, facer pedagogía. Ellos ya se encuentran, pero qué vamos a hacer? Una lista infinita. Al final ellos viven, sí, en la precariedad. ¿É que ten que haber contrapestación económica? Pero hai moitos trabajadores públicos que non tienen ese discurso. e voy a hacer de abogado del diablo. No es la lógica del mercado. Pois pues cambiarlo para mí taménén es educación. Sa, pero cando se consegue un proxecto que funciona, chega o cambio político e eh, hasta siempre. Esquecen que isto non é para nós. Hai que estudiar las necesidades culturales, para digitalizarlas. non, para descentralizar e poñer a cidadanía no centro e desprecarizarnos todas, todos, todes e todo. Fin. <laughs> bueno, pues... E así ahora, Clara, si puidéramos decir dous retos concretos, pero prácticos. Si tiveras que dirlle a un político cales son os dous principais retos os que debería enfrentarse ou atender a Asociación de Sextores Culturais Galegos? Eu creo que salen, salen bastante aquí no, no, no poema, no cadáver exquisito, no? Eh, tecer comunidade, ca comunidade que xa está e mantela no tempo, no? Ese tempo coidado e con, con unhas garantías de, de supervivencia e de vivencia non precarias e, e e non eso, non seguir precarizándonos e manter eh, os coidados, o que o que se asiste, esa eu creo que esa é como a parte a parte fundamental, no ter Te colectivo, tendo en conta o colectivo desde o colectivo, no. Y ahí, o final é y... unha cousa. Si. Sí e logo, xa logo despois para continuar co debate con co, eh, Adela e Carla pero, non, a veces como que lle pedimos aos políticos non? ou lle pedimos aos outros que o que teñen que facer pero que tenemos que facer nos como xestores tamén Nos como xestores, claro seguir, se, Si de verdade nos interesa o, o social seguir estando co social non tampouco O texto é moi irónico e aclaro que fun collendo literalmente palabras e frases que se dixeron, nin sequera manipulei moito a orde, no? inda que queda así como un pouco extraño, ao final é como, salen como as cousas ou, ou o, o pálpito do que se dixo. No? Creo que ao final eh, algo que é importante non estamos intentando eh, facer cultura solo para nós ou para unha profesión, sino que a maioría considera que hai culturas e que é algo importante, eh, preocuparnos moito... Mm, de a quen deixamos fora, no? dos privilexios, que é algo que tamén se falou xa desde o primeiro día e de, desde que ese lugar de privilexio estamos e como podemos apartarnos, ceder ese privilexio ás demais para escoitar ou poder remunerar pois, participación sin da que non sean profesionais para que a xente que ten coidados ou que si non non pode pagar a luz, pues podan participar de verdade. Se si pensamos en digitalizar, eh ver a quen vamos a deixar fora cando digitalicemos. ¿no? Entón, ese ese gran reto de poeernos no lugar do das outras e mm. construir desde aí. Entón, si sí que hai unha parte que obviamente eh entendemos que política e que eh é algo que tamén eu vin estes tres días, no, que mm. que se comentaba en moitos foros, eh que se ao final estamos facendo unha sesión de traballo nesta en concreto, éramos 40 e pico persoas eh había xente da pública, eh as menos, xente da privada en porcentaxe moito máis grande, non veo nadie de representante político, Entón eh aí estamos fallando tamén todas, establecer este punto de encontro, establecer ese ese diálogo e eu creo que sí que é a nosa responsabilidade como sextoras demandar máis isto, E e non facer despois nós o que lle criticamos ás outras. Pois, pues, eh, nada, pues moitas gracias, Clara, por traernos nosa, a facer esta devolución dese de encontro. Entón, se si vos parece convidar tamén a Carla Bosserman e a Adela Vázquez que nos acompañen. E, nada, pues, un forte aplauso, Clara. Nada, gracias.